O Premio Fernández del Riego e o Julio Camba de Xornalismo, convocados por a Fundación e o Ámbito Cultural del Corte Inglés, distinguíronse hoxe respectivamente a María Varela polo seu artigo Cóxegas e tortas, publicado no Diario de Pontevedra o 29 de abril do 2016, e a Miguel Anxo Murado polo texto El cedazo de los días, publicado na Voz de Galicia o 31 de decembro do pasado ano. Se non a mellor, unha das mellores contraportadas dominicais que pode haber no país é quen encabeza é Miguel Anxo Murado. Entón, este artigo está á altura que vos conocedes perfectamente porque todos o lemos domingo tras domingo. E o artigo de Cóxegas e tartas de María Varela é un artigo cheo de esperanza, ternurista, se se quere decir tamén así, que fala de que ainda hai posibilidades para un mundo como este que estamos habitando, no cal cada vez esas posibilidades son máis reducidas. O Premio Julio Camba, ao que se presentaron 136 traballos, cumpre a súa 38ª edición, mentres co Fernández del Riego, que celebra a súa 14ª convocatoria, concorreron 17 artigos. A Fundación adquiriu desde os seus inicios un sólido compromiso con este certamen en concreto, que favorecen, desde o noso punto de vista, o coñecemento, potenciando a aprendizaxe permanente mediante a actualización e convivencia de todos os actores enmarcados no contexto cultural galego, xa que entendemos que só a través do saber compartido podemos avanzar e mellorar como sociedade. Cada un dos premios pros textos publicados entre o 1 de xaneiro e o 31 de decembro do 2016 está dotado con 6.000 euros. O xurado fixo públicos os nomes dos gañadores tras reunirse esta mañá na sede da Fundación en Pontevedra.